Consideraste friki, me dixeches. Explícame un pouco a que te refieres, por que te chamas iso. Pois, gústame a ciencia ficción, os cómics, xogos de mesa, xogos de cartas. Levo sendo friki desde que teña 8 anos ou 7 anos, no, 6 anos, que foi cando vin a primeira vez Star Wars. Eu notei que Carlos era friki porque eu teño amigos frikis e eso notase. Eso notase, sí. Moi orgulloso. Me gustan os superhéroes, Con cal te identificas máis? con Spiderman. É o meu superhéroe favorito. É un bo superhéroe, é unha boa elección. Sempre foi un marxinado social, loitador. Aparte tengo a mesma costumbre ca el de hacer chistes cando me siento incómodo. Hasta cierto punto podo tolerar o friquismo. Gustan ou non? Los nenos? Sí. Sí, me gustan os nenos, sí. Sí. Bueno, soy non te moi preguntei, muñeco. tes algún? Non. Vale, E ti? eu teño dous. Ela ten dous, eu non teño ninguno, así que estamos, cada unha temos uno. Todo que lle gusta os nenos é un punto positivo, porque o día de mañá se eu teño unha parexa, ten que aceptalos, son unha parte da miña vida, non? Como digo eu, somos un pack. Entonces, non quero máis. Está ben saberlo. Eso sí que é unha cousa que teño claro. Ti gustaríache o día de mañán ser pai ou non? Era algo que quería facer antes, ahora xa teño 41 anos, xa é máis complicado. Voy a ser case máis un yayo que un pai. A ver, non creo que haxa unha edad establecida para ter fillos. Penso que cada un, cando lle apetece e sinte que é o momento, ou pois ten que facelo ou non. Tamén respeto a xente que non quere ter fillos. A miña época diso xa pasou, agora son tío, intento ser o tío divertido. Con nenos debe ser complicado organizarse para ter unha parella, ter unha cita. Eu teño moitos días que teño os nenos, pero tamén teño moitos días que os nenos non os teño. Eu teño 33 anos e creo que tamén teño dereito, sin deixar os meus fillos de lado, nin facerlle daño a nadie, pois de disfrutar a miña vida e de vivir a miña vida. A parte de nai, son muller e persona, entonces podes ter unha noite loca sendo nai separada? Sí. Que te tens que organizar de outra maneira? Tamén, pero bueno. Sí, entendo o punto. Sí, non? Sí, sí.